Ola a todos. A pouco que un se mete no mundo da música tradicional, descobre que alrededor dela hai todo un universo plagado de seres de todo tipo. Hai músicos, cantareiras, investigadores, coleccionistas, folcloristas, estudiosos. Pero o colmo dos colmos é cando todo isto se xunta nun mesmo individuo, que ademais fai no todo ben. Ese é o teu marido, Rosa? Sí. Como é? Pois é unha persoa traballadora, amante da tradición e da cultura galega. Bueno, extraordinario. E por riba guapo, non me digas máis. Claro, hombre, faltaría máis. Pois nada, aquí nos quedamos. Imos coñecer esta noite a Pablo Carpintero. Benvidos a todos. Velaquí o tendes, este é o home cuasi perfecto do que falábamos, Pablo Carpintero, e somos afortunados porque Pablo, metade músico e metade biólogo, familiar e cariñoso, ten ademais dotes didácticas, así que esta noite imos aprender con el algunhas das moitas cousas que sabe, porque desde que colleu a gaita do avó con tan só 8 aniños, non parou ata converterse nun dos gaiteiros máis respetados e admirados entre os que habitan no universo da música tradicional. Un universo que a él o fascina e que explorou durante horas e horas de investigación, de ensaios, de grabacións. Un universo que nunca deixa de sorprendelo e que o tenta aprobalo todo. Gravar discos propios e alleos, restaurar instrumentos e tocar e facer música con todo o que lle cae nas mans. Pablo é como un Leonardo da Vinci, un alquimista da música, da ciencia e da vida. Ti sabes un montón de música, de instrumentos, tanto a nivel de interpretar como de investigar. Entón, a min gostaríame que nos explicases a todos, así para empezar, de onde ven o tema este da gaita, porque é algo que non explicamos nunca. Que é unha cosa moi complicada. A xente a veces di a gaita veu de tal sitio, a gaita veu de tal outro sitio, ou a trouxeron os suevos, ou a trouxeron os romanos. Eu creo que iso non é certo. É unha cousa de celtas, de vikingos... celtas, que é o tema do celtismo de sempre. Non, eu creo que a gaita é máis unha especie de proceso. É dicir, cada cultura ten os seus instrumentos. E esos instrumentos pouco a pouco vanse modificando. Son como un proceso, como a vida, como a... Non son obxectos, son procesos. Todos somos procesos. Nós mesmos somos un proceso. Unha cousa que vive, que morre, que... É que biólogo, é que biólogo. Claro, somos procesos. Realmente non somos cousas. A gaita non é unha cousa. É unha cuestión que nace dun xeito, seguramente como un instrumento moi primitivo, que se tocaba coa boca, e pouco a pouco ese mesmo instrumento vai cambiando dentro dunha cultura. Postos a saber, vaiamos cara atrás, a Exipto, Mesopotamia e Grecia, lugares nos que soaron as primeiras gaitas como a de Alcacén que nos tocaba Pablo. E como se sabe iso? Pois só hai que fixarse nas pinturas e nas cerámicas que se atoparon en todo o Mediterráneo. Nelas xa aparecían estes instrumentos, figuras de homes tocando dúas palliñas ao mesmo tempo. Unha facía melodía e a outro ronco. Os gregos chamaban eulós. E como chegou aquelo a Galicia? Din que parte da culpa foi dos fenicios, que eran viaxeiros e comerciantes, e que foron eles os que trouxeron os primeiros aulós ata aquí. E debíamos facer unhas festas tremendas con eles, porque é o único lugar no que se conservan os dobres oboes como este, que non son máis que gaitas dobres. De feito, nos primeiros escritos nos que se nomea a nosa terra, xa dicía un tal Estrabón que os galegos bailaban o son do aulós. Algo semellante xo tocaban os romanos, só que lle chamaban tibia, ata que un día alguén se lle ocorreu poñerlle un fol e pasou a chamarse tibia utricularis, e que saibades que ata o mesmísimo Nerón era gaiteiro, ou tibieiro. Entre isto e unha gaita con fol de goretés, de madeira de granadillo, vamos, digamos xa unha gaita de última xeración, cal serían
os pasos intermedios. Tú podríasme facer así un debuxo esquemático dos pasos intermedios entre isto e iso, unha gaita das de ahora? Conceptualmente non hai. É o mesmo, porque isto tócase facendo o folk a boca. Entonces, o concepto é máis ou menos o mesmo. O que pasa é que estes instrumentos son o que se chaman, son da familia dos clarinetes, porque só levan unha lengüetiña. E, sin embargo, as gaitas ás que ti te estás referindo levan palletas, e as palletas son lengüetas dobles, son da familia dos oboes. Estos son máis primitivos, ou se están documentados moito antes que os oboes. E esos instrumentos, houve un momento en que alguén, en algún sitio, supónse os Kurt Sachs, que era un musicólogo moi famoso, di que por alá, por Siria, o mellor, outros din que foron os gregos, ocurriuselles empatarlles un fol. Un fol, pero porque onde que está soplando? é que o esforzo era enorme, enorme. O sea, as representacións, incluso nas iconografías, aparece a xente cos fazulas así, finchadísimas, colorados, incluso a veces, do esforzo que tiñan que facer, porque imagínate con 2 punteiros na boca e facendo respiración circular, que se chama para que... Non me imagino que hiperventilo Claro, exactamente, o sea, eso é impresionante o esforzo que había que facer. Entonces, claro, un fol, que invente un fol, Dios mío, para aliviarse dese traballo, non? Entonces, por eso eu digo que o fol debeu ser un descubrimento maravilloso. Eu queria que me explicaras un pouco da rosca e se é posible que me tocaras unha peza con ela, Pois sí, porque é mira. moi curiosa. Pois é moi curiosa porque o que se chama un albogue que son instrumentos medievais. De feito, hai unha das iluminacións das cantigas do rei Alfonso X. Sí. Aparece un instrumento que é moi parecido a este, non quero dicir que sexa este, por suposto, pero é moi semellante, é dicir, é un punteiro que leva unha lingüeta sinxela, é dicir, é como o ronco dunha gaita, non leva palleta, e despois na punta levan un corno. Un corno de que? Un corno de vaca ou de becerro. E ten buratos? Teñen buratos, sí, teñen 3 buratos para darlle sonoridade. Bueno, é espectacular, é moi bonita. Sí, é moi bonita. Era unha gaita que usaban os pastores, que se podía tocar isto solo directamente coa boca ou poñerlle un fol. Usaban os pastores para ir ao monte, cando iban guardar o gando, levábanse unha rosca para pasar o rato. E usaban tamén nas cantigas de Nadal para acompañar os cantos de reis, eso. Podemos falar dun tipo de gaita galego ou de toda Galicia ou iríamos por zonas? Habería diferencias por zonas? Non, aquí non hai un tipo de gaita, igual que non hai un tipo de galego. É dicir, en cada zona falas o seu galego, en cada zona usábase un xugo diferente, en cada zona unhas rodas de carro distintas. Somos moi ricos e moi diversos en Galicia como para ter un solo tipo de gaita. Aquí había, polo menos que eu saiba, 4 tipos de gaitas diferentes a principios de século. Diferentes en canto ao tipo de bordóns, en canto á disposición, incluso en canto ás digitacións que se usaban, é dicir, o idioma que falaba esa gaita. No que é a provincia de Lugo, prácticamente toda a provincia de Ourense, estilábase un tipo de gaita que só tiña, mira, como esta, por exemplo, sí. Só tiña o ronco e o punteiro, como tubos que soaran. Buscamos outra zona? Buscamos outra máis zona, ou menos. Unha zona pequeniña que foi Arzúa e Terra de Melide. Sí. Algúns concellos da provincia de Lugo usaban este tipo de gaitas, que ali sí que diferenciaban entre o que era unha gaita como esta, que é unha gaita, mira, de 4 voces, porque ten o punteiro, e ten un bordonciño de palleta que lle chaman o grilleiro naquela zona, e ten a ronquilla e ten o ronco, e os 4 sonan ao mesmo tempo. E despois, na provincia de Pontevedra, en gran parte da provincia da Coruña, usabas este outro tipo de gaita, que eu chamolle a gaita de ronquillo, nesta zona chamanlle gaita, simplemente, porque xa as gaitas levan ronquillo desde sempre, entonces non diferenciale porque as coñecen por eso, claro. Porque as coñeces esta gaita, todas. o que ten de especial é que leva este bordonciño e que leva unha palleta que sona parecido ao punteiro, simplemente emite unha nota aguda e forte. Había quen lle chamaba o tapafaltas, porque como fai moito ruido, dicían, eso usaban os gaiteros malos para que non se lle notaran as equivocacións, pero non, era unha cousa de moi vello, ademais é moito máis complicado tocar co ronquillo que tocar sin el. Faltanos algunha outra zona ou non? Sí, faltanos a última zona, non? Outra gaita
que é a gaita de barquín, que é esta. Esta gaita non lle hai que soplar coa boca, porque leva este fol. Ah, pero isto leva incorporado, que pensaba que eran dúas gaitas distintas. No, isto é un barquín como un barquín dun ferreiro. Sí. Sí, que se mete debaixo do brazo. Ai, como se coloca eso? Isto colócase así. Ves? Se metes aquí, entonces xa non fai falta soplarlle, simplemente se lle dá aire. Así co brazo e a gaita pois sona. Nos outros restos das tradicións europeas, que hai moitas gaitas como esta que levan barquín, teñen que atar isto cunha correa aquí, co cal pois queda un xunguido aí a gaita que non pode facer nada, pero galegos mira, cunha cadea e cun ferro aquí conseguimos facer que a gaita sexa e poder quitar o brazo, porque nestas tradicións das que che falo, o brazo vai tamén cunha correa aquí. De forma que se ti tens que liberar o brazo, se char da gaita, tens que quitar as correas todas rapidamente, aquí non, sabes que é unha gaita que se quita e se pon e podes ter este brazo libre para afinar os bordóns. Que cousa máis curiosa. Pois esta gaita era típica da zona do Baixo Miño, en Pontevedra. O interese de Pablo por difundir a riqueza e a variedade de sons das gaitas que existían en Galicia a principios de século plasmouse neste disco. Un traballo no que interpreta pezas de cada zona coa gaita antiga propia dese lugar e ademais ca digitación e os recursos estilísticos característicos de cada comarca. E a ver, había variedade. Lóxico, se pensamos que cada artesán de gaitas utilizaba madeiras distintas, torneados e roncos diferentes. Daí que cada un conseguira unha afinación e un son único. E despois estaban os gaiteiros, que en cada zona herdaban dos seus maiores estilos, técnicas e digitacións propias. Todo este proceso foise perdendo cos anos e agora todo tende a soar bastante parecido, pero Pablo négase, el non quere que se perda esa diversidade, quere mantela viva. Ti estuveches durante anos recollendo por toda Galicia. Cantas horas? Estou. Está, sigues. Horas. Cantas horas? Calculáchelo algún día? Non. Kilómetros, días? Kilómetros, algunha vez botamos un cálculo en base a que destruín un coche facendo recolleitas, como din algúns amigos meus. Foron 250.000 kilómetros, o sea, varias veces a volta ao mundo, aquí dentro de Galicia, rebotando dun sitio para outro, aí na percura de xente que soupera de gaiteiros, fundamentalmente gaiteiros. A Pablo gustalle tanto investigar que desde o 96 non parou de andar detrás dos vellos, como lle dicían na casa cando marchaba de recollida. Percorrendo aldeas, subindo montañas e cruzando vales, como dicía a canción, Pablo atopou os mellores gaiteiros do mundo, como Manuel Viqueira. Hai poucos gaiteiros, haberá que estén recoñecidos polo Concello. Hai outros que se lembran deles despois cando morren. Pero como non se acorda que non se acorda ninguén dun. Ah, despois... Hai que acordarse agora. Por eso. Non. Mentre non acaba co vello non para. O vello hai que exprimilo ben, para que solte todo o que sabe. Que non quede nada, ninguna gota. Velaí os tendes de tal pano, tal saia. Manuel desfrutando con Pablo e Pablo encantado con Manuel, porque a este gaiteiro novo encanta e acompaña dos vellos a aprender deles, escoitalos e descubrir que houve un tempo no que a xente era feliz contra todo tipo de carencias. Falan daqueles tempos, daquelas xentes, da vida e, como non, de música, sobre todo cando ten en fronte a un gaiteiro como o señor Viqueira, é como un pozo sen fondo. Eu sempre pensei, antes de conocer el, que xa non quedaban gaiteiros como el. Que xa que era o... Que xa algún dos que eu tiña gravados que xa non había, era posible atopar un home que tocara tan ben. Cando atopei quedei admirado. Dixe, ai, que sorte, que ainda nos queda un gaiteiro con mayúsculas. Non, se nos poñemos tocar, teño para tocar esta mañá pola mañá. A mana sei repetir, esta mañá pola mañá.
Ten, dou fe, ten pezas aí... Se teño outra 19 xa, sabes? Xa teño outra 19. Xa gravar outro disco, xa manos patica, pero xa sei, Hai que paticar, vou tocar a movidinha, espera un pouquinho. Pois veña. Escoitando a Manuel Viqueira, un entende a Pablo cando di que non hai gaitero novo que sexa capaz de tocar como a este home, nin como a César Fernández, nin como a José Marentes, porque Pablo di que de todos os gaiteiros vellos aprendeu algo, pero que estes tres son auténticos cracks, os seus ídolos. De feito, Pablo produciu estes discos que Edicións do Cumio incluiu na colección Os Nosos Gaiteiros. Tirando do fío da música, Pablo atopouse de fronte cunha parte da nosa cultura que para ele é un tesouro. Un tesouro que, según el mesmo di, é de todos e debe chegar a todos, e por iso participa en todo aquelo que sirva para que o apreciemos. Por exemplo, organizou varias exposicións de instrumentos antigos. Tamén é membro da directiva da Asociación de Gaiteiros Galegos, dirixe grupos como a Requinta de Xián e o Obradoiro de Cultura Tradicional Ultrella, colabora en programas de radio, en fin, que non para, é un home implicado e xeneroso. Bueno, aquí están pois todo o que lles fun gravando a esa xente, pois están cunha gravadora, que despois cambiei a gravadora por un minidisc, claro, porque ten máis calidade, pero ainda así a gravadora esta coa que fixen estas recolleitas, pois tiña unha boa calidade, a verdad. Esta foi a colección que donei ao Arquivo da Cultura Galega, ao Arquivo Sonoro, do Consello da Cultura. Eles digitalizárona e convertírona pois neses CDs todos que teñen a tapa colorada. Son 325 horas de grabacións feitas a xente maior. Ben, pois aquí estamos, esta é a miña casa, a casa da miña familia en Carballedo. Bueno, se queredes pasar para ver pois como é a casa e a miña familia, podemos ver a ver se están por aquí. Hola. Hola, papi. ¿Qué tal? Hola, muy bien. ¿Has visto? Esta é a miña nai. Encantada de conoceros. E este é meu pai. Hola. Hola. Para chegar a coñecer a Pablo Carpintero é necesario vir ata aquí, ata esta fermosa casa de Carballedo, en Lugo. Este é o escenario da súa nenez, onde lle naceu a curiosidade pola vida, polas plantas e polos animais que habitaban o enorme xardín da casa. Un mundo por descubrir que el miraba cos ollos arregalados. Un día, cando tiña 12 anos, un veterinario regaloulle un microscopio. E boa fixo. Con aquel aparello atopou un xeito novo de mirar a vida e por aquel furadiño as posibilidades de satisfacer a súa enorme curiosidade volvéronse ilimitadas. E de onde lle viña o rapaz todo isto? Pois dun pai catedrático de matemáticas do que herdou a maña e o espírito metódico e dunha nai que lle transmitiu a sensibilidade musical. Pero houve unha persoa que o marcou especialmente, o seu avó. Un home polifacético do que Pablo imitou o amor pola ciencia, o interese pola fotografía e a paixón pola gaita. Por iso, Carballedo é un lugar ao que sempre quere volver.
Mi padre es de Toledo y bueno, con ellos siempre hablé en castellano, aunque aquí fuera de casa siempre se habla en gallego, pero bueno, aquí en mi casa se habla en castellano. Pues aquí fue donde aprendí yo a tocar, sí, porque mi abuelo tocaba algo la gaita y un día la vi ahí colgada y le pregunté qué era aquello y me gustó y desde aquel día pues me enganchó de alguna forma. Y mi mamá pues me ayudó mucho, porque yo tenía muy mal oído, muy malo. Y durante muchos años era ella la que me decía, pues esa nota está mal, esa nota está bien, y muchas horas aquí tocando. Era un niño muy inquieto, sí, bueno, muy niño travieso. hasta que tuvo veintitantos años, y aún. Y en el piso de Santiago, allí tenía tronado a todo el edificio con la gaita. La de abajo no le gustaba, pero la de arriba le encantaba. Y había otro vecino de enfrente que quería que le dieses clases, ¿no, Pablo? Ah, sí, también. Aquel señor, sí. Sí. Bueno, la gaita es un instrumento que genera pasiones. A mí non me deixaban cantar cando era neno, decíanme Pablo que non cante porque non sabe, pero ya era verdade que eu non era capaz de dar 2 notas seguidas como había que dalas. E non me deixaban cantar nin as miñas irmás, nin os meus primos que viñan aquí pois, no verán e andábamos por aí xuntos, cando íamos a mellor nun coche e íamos cantando, pois non me deixaban. E eu, no, tú non cantes, que non sabes. Non tiña o oído necesario para cantar, pero o oído é como a todo, edúcase, e despois, sí, agora sí que son quen de cantar perfectamente. Ademais, gustame moito cantar, sobre todo coa gaita, sí. Sí, con la gaita. Sí, las coplas picantes, ¿no? Sí, bueno. Pone voz de viejo, que é moi graciosa. Sempre me din que poño voz de vello, pero é que é así a voz que hai que poñer para cantar. Creo que é así. Verdad? Eu penso que é así a voz que pon. É voz de vello. Eran los que cantaban antes, ¿no? Non, porque a forma de cantar galega é así. É con ese timbre. É con ese timbre, que cada cousa ten o seu. Él empezó tamén moi pequeño con un microscopio. microscopio. Con los bichitos, con... Sí. Sí, eu son biólogo de nacemento, sí. A min encantan os bichos e as plantas e a vida en xeral, calquer bicho me atrae ou calquer planta, dánseme moi ben as plantas. Pero sí que desde moi pequeno xa lembro, non sei, si cando tiña uns 12 anos ou así. Moi pequeño, porque me mandabas ir a Ourense y traer cosas para el microscopio, para mirar, y me decían dónde las compraba. Dice, pero ¿esto para quién es? Es para un niño de... Dice, pero ¿y usted cómo le compró estas cosas? Sáquele eso de la cabeza. Sí, son 2 vocacións, a bioloxía e a música, que realmente non sabería decir cal é a miña vocación. Son 2 que son iguales de forte, sempre foron, e sempre me gustaron moito, e é unha pena pois non poder neste país justamente que esas 2 sexan, que non haixa ningunha das 2 pola que un poda tamén pois tirar e vivir ben, pero bueno. Esa temperá vocación de Pablo arrastrouno irremediablemente á Universidade de Compostela. Tiña clarísimo que quería estudiar, púxose e cun expediente brillante fíxose doctor en ciencias e iniciou unha carreira de investigador no lonxano mundo da xenética molecular. Difícil, non? Pois a él encántalle.
Isto é a Facultade de Bioloxía, que está tamén xunguida de Matemáticas. Bueno, para min ten significado laboral e significado sentimental, porque aquí estudiei 5 anos seguidos e despois fiquei aquí nun laboratorio tamén, no laboratorio de Bioquímica e Bioloxía Molecular. Estiven aquí durante 6 anos facendo a tese. Vive no laboratorio, realmente, había días nos que incluso se salía de traballar ás 3, ás 4 da mañán, ás 5, ás 6. Bueno, é unha profesión que o absorbe realmente é bonito, descubrir cousas novas e aportar coñecemento en xeral á humanidade. Era entretido facer investigación. Agora non hai xente que se quera dedicar a investigar, porque realmente non hai futuro. Neste país unha vez que un é doutor, queda a solución de emigrar. Pablo laméntase de que os investigadores galegos e españois que tan aprezados son fora pola súa imaginación e pola capacidade de traballo, aquí o teñan tan complicado. El mesmo, malia todo o que vos contamos, está no paro desde hai 6 meses. Ata ese momento traballaba no Instituto de Ortopedia e Banco de Tecidos da Universidade. Con ese traballo, para que o entendamos todos, conseguían, por exemplo, que pacientes con lesións nas articulacións puidesen recuperarse empregando as súas propias células e non prótesis artificiais, técnicas punteiras que atraían ata aquí a enfermos de toda España. Eu deixei de traballar aquí en agosto deste ano por problemas de financiación. É dicir, no Instituto non hai apoio por parte da Universidade, nin hai apoio por parte do Sergas, que eu penso que debería ser o principal interesado en apoiar esta institución, posto que os produtos que se producen, valga a redundancia, que van dedicados fundamentalmente a sanar a doentes da Seguridade Social e fundamentalmente a doentes do Servicio Galego de Saúde. A verdade é que é unha lástima que unha institución que é tan punteira e que podería colocar a Galicia, que de feito a tiña colocada a nivel internacional nun sitio moi alto en canto a terapia celular enfocada á cura das enfermedades do xoello, que acabe deste xeito. Esos eran parte das cousas que eu empregaba cando era neno para facer as preparacións do microscopio e todas esas cousas. É unha ferramenta maravillosa esa para explorar o mundo. Porque lle descubre a unha dimensión que non coñece e que a que os nenos poucas veces teñen acceso. Bueno, Ramón e Cajal con microscopio como ese, simplemente con pouca máis ferramenta que hai aí, é dicir, cunha balanza para pesar unhas sustancias químicas e uns cristalitos para facer preparacións, ganou un premio Nobel, o sea, 100 anos, o sea, é unha ferramenta que nunhas mans con un pouco de maña, como eran as del, é estupenda, podese facer grandísimas cousas con ela. Xa os coitades, pase o que pase, Pablo non se desanima e con ese espírito científico, ordenado, curioso e aplicado que ten, segue traballando. Agora ten unha nova teima, acabar a tese que ten empezada, a primeira tese sobre a gaita de fol. Para iso está facendo un segundo doutorado no Departamento de Historia da Arte da Universidade. Eu cando fago uso para facer as entrevistas emprego un esquema. Cando fago as entrevistas da xente maior, entón teño almacenado unhas carpetas e en cada carpeta teño as follas que emprego para facer as entrevistas cas preguntas de base, digamos, porque teño 100 e pico preguntas que sempre fago, porque me parece que son interesantes, e aparte deso, desenvolvo a partir desas preguntas unha charla coa xente que pode durar horas ou varios días ou como sexa. Nestas que poñen gaitas é onde teño os rexistros das gaitas antigas. De cada gaita antiga que vou atopando, tamén teño unha plantilla onde vou facendo as medicións dos punteiros, como son, que calibre teñen, como son os buratos, tamén como é a escala que dan, porque iso é moi interesante, saber como eran as escalas antigas ou en que se diferencian das que se usan agora. E despois tamén as formas que teñen os torneados das gaitas son importantes e almaceno tamén as fotografías de cada unha desas gaitas.
Hai unha cosa que a mí me gusta moito que é coleccionar as fotos antigas que hai por aí polas casas. E así, pois, vou sacando esas fotos, por exemplo, aquelas dali foron reproducidas nas casas da xente. E desas teño moitísimas. Casi, ao mellor, pois, terei cerca de 200 fotografías de xente tocando ou relacionadas co folclore reproducidas por min. É unha cosa bonita. As fotos antigas son moi bonitas. Outra das cosas que che gusta é restaurar instrumentos. Para ti é importante conservar, non? Sí. Que se conserve o instrumento, que se conserve a música, que se conserve a tradición. É importante conservar a diversidade. É unha cosa que os biólogos sabemos moi ben, porque sin diversidade, ao final, sucede a extinción. É importante conservar a diversidade. Non é unha cosa que me obsesiona, que non desaparezcan os tipos de gaitas diferentes, nin todos os instrumentos que tiñamos aquí, nin todas esas cosas que fan grande a cultura galega, a cultura musical, que lle chama moito a atención a todo o mundo que ven por aquí, que este tan viva, e tan vixente, e con tanta diversidade. Claro, date conta que aquí hai tantos tipos diferentes de gaita como en toda Francia, nun sitio tan pequeniño. O deste home xa veces é un non parar. É como unha mina inesgotable de curiosidade. Vel aquí o tendes, facendo ferreñas. E sempre con presa, con esa presa que leva dentro por facelo todo antes de que os maiores xa non poidan contar o que saben, antes de que algún instrumento poida desaparecer. Por iso mercou o vello taller do mítico artesán Manuel de San Lourenzo. E aquí o tendes, tan feliz. Eu podía contestar o que contestan todos os vellos. Eu aprendín da miña cabeza, que é o que contestan os vellos cando lles preguntan a vostede quen lle enseñou a tocar a gaita? Eu aprendín da miña cabeza. Da súa cabeza non, aprenderon de outros vellos. Pois eu exactamente igual, o sea, eu estou aprendino do que me foron dicindo, e despois moitas cousas por pura intuición. É un hobby, facer instrumentos é unha... A mí reláxame, polo menos. Pois estás aquí metido, estás facendo estas cousas, e está ben. A xente a veces encárgame reproduccións de instrumentos antigos, porque como teño fotografiados e medidos moitos instrumentos vellos, pandeiros ou pandeiretas ou pandeiras, pois a xente me mira, eu quería un pandeiro feito como os de antes, que este cosido, que non teña madeira polo borde, e eu fago yo. Os instrumentos agora en xeral non se fan como os de antes, o sea, sempre hai pequenas variacións que a veces non son importantes, pero que outras veces sí que o son. En todas hai variacións no xeito de facer as pandeiretas, as pandeiras, os pandeiros, todo foi cambiando pouco, a veces pouco, pero a veces moito. Por exemplo, os tambores de antes eran moitísimo máis grandes que os de agora. Agora hai xente que toca con tambores pequeniños, así. Os tambores de antes eran enormes, comparado cos de agora. Bueno, agora a xente parece que volve a empezar a pedir os instrumentos como eran antigamente, porque non ten moito xeito cambiar a forma dos instrumentos, porque non ven a nada realmente, non ten ningunha lógica. A veces as peles rompen porque nas caixas teñen moita máis tensión que nos tambores. As dos tambores tamén rompen a veces, pero as das caixas con máis frecuencia. Entón, pois hai que recambiarlle. Isto que levan aquí é un pergamino, unha pel de cabra curtida. Bueno, pois recóllese, córtase dunha pel destas de cabra, que son peles curtidas como hai moitos anos. Unha pel simplemente dunha cabra que se recorta, humedécese en auga, montase encima dun arillo de madeira, deixase secar, despois humedécese outro pouquiño e xa se monta no que é a caixa. Bueno, mira, isto xa está. A donde se vaya a dar
E isto que son? Esos son, pois mira, estos son cornetas. Cornetas das que se tocaban na zona de Ordes e de Mesía. Eran cornetas que tocaban os vellos, sobre todo no tempo do Antroido, para facían melodías con elas. E isto que hai aquí, que é similar este? Isto é similar porque se fai cun corno de cabra, pero, sin embargo, non ten nada que ver como instrumento. Sí, é curioso, porque na forma así, pero... Isto é unha caramela. Hai unha caramela, que nome máis bonito. Verdad? Sí. É unha caramela. Tocaban os pastores, sobre todo da parte oriental das montañas de Lugo, na Fonsagrada e por aí. E é unha especie de flauta feita cun corno dunha cabra. Sona moi ben, xa verás. Pois escoitamos. Que bonito é eso. Verdad? Que bonito, sí, moi bonito. Os instrumentos de corda que tes por aquí son de aquí? Aqueles sí que se poderían considerar galegos. Son rabeis dunha aldeiña que se chama Porto de Sanabria. E Porto de Sanabria, nalgún tempo, pertenceu a Galicia. E falas unha lingua que se asemella bastante ao galego. Facer unha operación. E iso que é? Por que faz eso? É un pouco de grima. Sí, isto é pez que se lle dá as cordas para que soe ben o arco. Untase con pez, igual que os violinistas de agora untan nun taco de resina, e aquí botan de resina directamente no rabel. E aquí, ves que ten aí unha cousa negra? É pez. Iso é pez derretida, que lle botan aí unha pouca, para non ter que andar cun taco de resina no bolsillo, xa vai incorporado no instrumento. Mira que práctico. É que os vellos saben moito. Mira que práctico. Entonces aquí, pois, untase un pouquiño o arco na resina. A ver. Arrima e me fuma rimando, o potedo cura comiño caldo. O potedo cura comiño caldo. Si queres que vaya aviado tren, Carmiña bonita, vente ti tamén. Carmiña bonita, vente ti tamén. Que máis me podes ensinar por aquí? Isto que é? Eso é que cosa máis curiosa. Un cacharrillo, non sei como lle chaman, chamanlle de caralliños en moitos sitios, é simplemente para tocar. Non ten ningún secreto especial. Quen tocaba isto? Os nenos, mes ben, o que? Pois os nenos, sí. Son cousiñas que se lles facían para os nenos ou que eles mesmos as facían. Tamén os facían cunha noz pequeniña. Sí. Mira, as túas fillas aquí... Ui, Deixas de tocar ou non? Sí, eu deixolles que anden con todo, con casi todo. Fálame delas. Que che vou falar delas. Fálame delas. Podes aprovechar o que queira, podes contar o que queira. Pero que me fales delas? Non sei, as miñas nenas son moi lindas. Eso xa vimos, que máis? Bueno, non sei, moi simpáticas, son moi cariñosas, enseguida lle veñen dar bicos a un. Non sei que dicirche delas, porque que vai dicir un pai dunhas fillas? Fálame de Rosa.
Pois, Rosa, que queres que che diga? Cosas bonitas dela. Ai, pero é que non me chegan as palabras para describir. É unha muller estupenda, moi cariñosa, sempre preocupada de min, pois unha cousa moi importante é sentirse admirado. Eu admiro a moito ela e ela creo que me admira moito a min. Entonces, pois, facemos moi boa parella, porque nos complementamos moito. Eu toco a gaita, ela toca a tambora. Sí, cantamos, non? A ver, está aí con Pilar, a ver, escoita. Eran dos jovencitos que se querían, había 5 años que se reían. Ella lo amaba, pero él era un tunante que la engañaba. Un día en el paseo ella le dice: dime lo que te pasa, que estás muy triste. Lo que me pasa, Elena, ya te lo dije. Yo quiero a otra, que en mis ojos han visto una más hermosa. Yo quiero a otra, que en mis ojos han visto una más hermosa. A niños non parou ata converterse nun dos gaiteiros máis respetados e admirados entre os que habitan no universo da música tradicional. Un universo que a él o fascina e que explorou durante horas e horas de investigación, de ensaios, de grabacións. Un universo que nunca deixa de sorprendelo e que o tenta aprobalo todo. Gravar discos propios e alleos, restaurar instrumentos e tocar e facer música con todo o que lle cae nas mans. Pablo é como un Leonardo da Vinci, un alquimista da música, da ciencia e da vida. Ti sabes un montón de música, de instrumentos, tanto a nivel de interpretar como de investigar. Entón, a min gostaríame que nos explicases a todos, así para empezar, de onde ven o tema este da gaita, porque é algo que ainda non explicamos nunca. Que son unha cosa moi complicada. A xente a veces di a gaita veu de tal sitio, a gaita veu de tal outro sitio, ou a trouxeron os suevos, ou a trouxeron os romanos. Eu creo que iso non é certo. É unha cousa de celtas, de vikingos... celtas, que é o tema do celtismo de sempre. Non, eu creo que a gaita é máis unha especie de proceso. É dicir, cada cultura ten os seus instrumentos, e esos instrumentos pouco a pouco vanse modificando. Son como un proceso, como a vida, como a... Non son obxectos, son procesos. Todos somos procesos. Nós mesmos somos un proceso, unha cousa que vive, que morre, que... É que biólogo, que biólogo. Claro, somos procesos, realmente non somos cousas. A gaita non é unha cousa, é unha cuestión que nace dun xeito, seguramente como un instrumento moi primitivo, que se tocaba coa boca. Algo semellante xa tocaban os romanos, só que lle chamaban tibia, ata que un día alguén se lle ocorreu poñerlle un fol e pasou a chamarse tibia utricularis, e que saibades que ata o mesmísimo Nerón era gaiteiro, ou tibieiro. Entre isto, é unha gaita con fol de goretés, de madeira, de granadillo, vamos, digamos xa unha gaita de última xeración, cal serían os pasos intermedios? Tú podríasme facer así un debuxo esquemático dos pasos intermedios entre isto e iso, unha gaita das de ahora? Conceptualmente non hai, é o mesmo, porque isto tócase facendo o folk a boca. Entonces, o concepto é máis ou menos o mesmo. O que pasa é que estes instrumentos son o que se chaman, son da familia dos clarinetes, porque só levan unha lengüetiña. E, sin embargo, as gaitas ás que ti te estás referindo levan palletas, e as palletas son lengüetas dobles, son da familia dos obois. Estos son máis primitivos, ou se están documentados moito antes que os obois. E esos instrumentos, houve un momento en que alguén, en algún sitio, supónse os... Kursach, que era un musicólogo moi famoso, di que por alá, por Siria, ou mellor, outros din que foron os gregos, ocurriuselles
empatarlles un fol. Un fol. Un fol, pero non porque te que estás soplando. é que o esforzo era enorme, enorme. O sea, as representacións, incluso nas iconografías, aparece a xente cos fazulas así, finchadísimas, colorados, incluso a veces, do esforzo que tiñan que facer, porque imagínate con 2 punteiros na boca e facendo respiración circular, que se chama para que... Non me imagino que me hiperventilo. Claro, exactamente, o sea, eso é impresionante o esforzo que había que facer. Entonces, claro, un fol, que invente un fol, Dios mío, para aliviar. E pouco a pouco, ese mesmo instrumento vai cambiando dentro dunha cultura. Postos a saber, vaiamos cara atrás, a Exipto, Mesopotamia e Grecia, lugares nos que soaron as primeiras gaitas como a de Alcacén que nos tocaba Pablo. E como se sabe iso? Pois só hai que fixarse nas pinturas e nas cerámicas que se atoparon en todo o Mediterráneo. Nelas xa aparecían estes instrumentos, figuras de homes tocando 2 palliñas ao mesmo tempo, unha facía melodía e a outra o ronco. Os gregos chamaban yaulós. E como chegou aquelo a Galicia? Din que parte da culpa foi dos fenicios, que eran viaxeiros e comerciantes, e que foron eles os que trouxeron os primeiros aulós ata aquí. E debíamos facer unhas festas tremendas con eles, porque é o único lugar no que se conservan os dobres oboes como este, que non son máis que gaitas dobres. De feito, nos primeiros escritos nos que se nomea a nosa terra, xa dicía un tal Estrabón que os galegos bailaban o son do aulós. Ola a todos. A pouco que un se mete no mundo da música tradicional, descobre que alrededor dela hai todo un universo plagado de seres de todo tipo. Hai músicos, cantareiras, investigadores, coleccionistas, folcloristas, estudiosos, pero o colmo dos colmos é cando todo isto se xunta nun mesmo individuo, que ademais fai no todo ben. Ese é o teu marido, Rosa? Sí. Como é? Pois é unha persoa traballadora, amante da tradición e da cultura galega, bueno, extraordinario. E por riba guapo, non me digas máis. Claro, hombre, faltaría máis. Pois nada, aquí nos quedamos. Imos coñecer esta noite a Pablo Carpintero. Benvidos a todos. Aquí o tendes, este é o home cuasi perfecto do que falábamos, Pablo Carpintero, e somos afortunados porque Pablo, metade músico e metade biólogo, familiar e cariñoso, ten ademais dotes didácticas, así que esta noite imos aprender con el algunhas das moitas cousas que sabe, porque desde que colleu a gaita do avó con tan só... Dese traballo, non? Entonces, por eso eu digo que o fol debeu ser un descubrimento maravilloso. Eu quería que me explicaras un pouco da rosca e se é posible que me tocaras unha peza con ela, sí, porque é moi curiosa. Pois é moi curiosa porque é o que se chama un albogue que son instrumentos medievais. De feito, hai unha das iluminacións das cantigas do rei Alfonso X. Sí. Aparece un instrumento que é moi parecido a este, non quero dicir que sexa este, por suposto, pero é moi semellante, é dicir, é un punteiro que leva unha lingüeta sinxela, é dicir, é como o ronco dunha gaita, non leva palleta, e despois na punta levan un corno. Un corno de que? Un corno de vaca ou de becerro. E ten buratos? Teñen buratos, sí, teñen 3 buratos para darlle sonoridade. Bueno, é espectacular, é moi bonita. Sí, é moi bonita. Era unha gaita que usaban os pastores, que se podía tocar isto solo directamente coa boca ou poñerlle un fol. Usaban os pastores para ir ao monte, cando iban guardar o gando, levábanse unha rosca para pasar o rato. E usaban tamén nas cantigas de Nadal para acompañar os cantos de reis, eso.